canto aporta a Cidade da Cultura a sociedade? A Cidade da Cultura xera valor contratando artistas, alugando espazos, comprando a proveedores, vendendo entradas, pagando impostos. Todo isto podemos medilo a través da contabilidade tradicional, que nos ofrece unha conta de resultados de todo aquilo que ten un prezo, o valor de mercado. Pero a Cidade da Cultura tamén xera un valor que a contabilidade clásica non recolle, ofrecendo exposicións, festivais ou concertos de balde, cursos, unha biblioteca onde estudar e investigar, actividades para os centros de ensino ou espazos naturais e de lecer nos que pasear e facer deporte. Deste xeito, relaciónase con persoas e colectivos da súa contorna que perciben o seu traballo como valioso. Este é o valor social, invisible na contabilidade clásica, pero pode ser medido. Como? A contabilidade social converte a euros ese valor, facendo visible o impacto social dunha organización. Faino a través dunha metodoloxía desenvolvida e avalada por prestixiosas institucións internacionais, que partindo da contabilidade tradicional integra outros valores que xeran un impacto positivo na sociedade. Aplicando os principios da contabilidade social, primeiro, identificamos a quen lle está a xerar valor a Cidade da Cultura. Despois, pedímoslles a todos eles que nos indiquen de que xeito lles aporta valor. E por último, cuantificamos ese valor social seguindo o método da Universidade de Deusto, o que nos ofrece un resultado de 9,2 millóns de euros. Así que, canto valor xera a Cidade da Cultura? Se sumamos o valor de mercado e o valor social de non mercado, concluímos que a Cidade da Cultura xera un valor de 24,39 millóns de euros. E por cada euro que recibe de investimento público, xera un valor para Galicia de 1,85 euros. Deste xeito, a Cidade da Cultura traballa cumprimento da súa misión e obxectivos, desde a promoción da cultura galega ao impulso do emprendemento ou a tecnoloxía, e ofrecendo a toda a cidadanía un espazo para arte, o estudo, o lecer e o contacto coa natureza.